Os viños da Indicación Xeográfica Protexida Ribeiras do Morrazo serán os protagonistas da fin de semana no Concello de Marín. A Alameda acolle a cuarta edición da festa dedicada ás elaboracións desta IXP. Para nós é moi importante que esta festa siga adiante, aunque seamos poucos, pero seremos vos. Co cual, estar aquí presentes ano cada ano, pois é fantástico. Sempre temos que tratar de facer as cousas ben para que, cuidando esa imagen, poidamos seguir crecendo. Polo Concello, apoialos un ano máis, porque nos parece moi importante apoiar o sector primario neste entorno que temos aquí no Morrazo, que isto é un comenzo de valientes, como foron eles, pero creo que pode haber moitísimas máis xente xoven que poida seguir ese camiño. Será unha oportunidade única para coñecer os viños das 4 adegas que participan na cita. Son a adega de Ardán de Marín, os areiros de Vilaboa, Reboraina de Redondela e Bodegas Costas de Moaña. É moi importante facer fincapé de que si facemos algo en función do viño, que eso é unha riqueza cultural, porque o viño é un ser vivo, e ao ser un ser vivo temos que darlle vida. Dende as adegas destacan a importancia desta cita que supón un gran impulso para dar a coñecer o traballo que realizan no marco deste selo de calidade, cuns viños que aseguran gañan cada vez máis popularidade en diferentes mercados. Que temos ese selo de calidade que vamos a loitar por el. Por eso é moi importante que todos os anos esteamos aí, apoiados polo Concello, é verdade, pero que esteamos aí e que as cousas se vayan facendo cada vez mellor. Novas plantacións, novas variedades, novos cupases, todo é importante. Ademais das 4 adegas participantes na feira, forman parte da IXP Ribeiras do Morrazo, Videiras no Mar de Cangas e a adega do Mosteiro de Poio, que este ano non poderán asistir á cita.